Os pequenos lectores das historias dos Bolechas van ser os encargados de deseñar o vestiario da nova aventura destes 6 irmáns e a súa cadela Chispa. Por iso colleron lápis de cores e compartiron unha xornada co autor desta entrañable familia. Para vou facer o corpo, Carlos está un poquinho gordecho, non? É a primeira toma de contacto de Pepe Carreiro con estes pequenos. O autor dos Bolechas ofreceulles unha clase maxistral aos seus lectores para explicarlle o proceso de elaboración das súas historias. Pero quen e cantos son os Bolechas? 1, 2, 3, 4, 6. Carlos. Loli. Sonia. Son 6 irmáns e un can. Efectivamente, Carlos, Braulio, Pili, Loli, Sonia, Tatá e o can Chispa son a familia Bolechas. Naceron hai 8 anos da man de Pepe Carreiro. Surdiu porque quería facer unha familia, está un pouco canso destas familias fantásticas, de castelos encantados, de princesas, de casamentos, eso consume moito a mí sempre, non? Entón, propúxenlle a editorial facer unha familia de nenos e nenas, de irmáns, e un can, que tivesen pois aventuras domésticas que lle pasan a calquera neno do mundo. Moitos dos lectores dos Bolechas naceron ao mesmo tempo ca eles e agora poderán formar parte das súas historias. Neste obradoiro, organizado polo Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra, os cativos teñen un encargo especial: debuxar o vestiario dos Bolechas, que se incluirá nun próximo libro que editará a Nosa Terra a finais do verán. Estoy dibujando unha camiseta, unos guantes, unos tenis, unos pantalones, una bufanda y una gorra. Le hice un vestido, unos Peter Panes, un sombrero y una bufanda, unos calcetines y unos zapatos. Rematada a actividade, Pepe Carreiro puido comprobalo a garimo que lle teñen os rapaciños as súas historias. Todos quixeron achegarse a él para que lles asinara o seu debuxo. Quen sabe se de aquí sairá algún novo inventor de pequenas grandes historias.